A Deputación de Ourense, a través da súa área de benestar, ultima a apertura da primeira oficina de información sobre termalismo instalada nunha estación AVE en España. Este novo servizo para a cidadanía é posible tras o acordo realizado con Adif. Despois de completar os trámites administrativos solicitados por Adif, dende a instrucción provincial xa se traballa no deseño, contido e adecuación do espazo ubicado na propia entrada principal da estación, con acceso desde o vestíbulo central da infraestructura ferroviaria. Este mes de febreiro abrirá a oficina, coincidindo co recente inicio do prazo de presentación de solicitudes ao Programa de Termalismo Social 2025, un dos elementos centrais de promoción sobre os que haberá todo tipo de información nas novas instalacións. Noutras estacións de tren existen xa puntos de información turística generalistas, pero no caso de Ourense será o primeiro espazo especializado nos balnearios da provincia e no programa de termalismo social. Será completamente digital e terá un horario de apertura idéntico á propia estación. A nova oficina termal será unha oficina experimental cun plantexamento inicial de permanecer aberta 18 meses. Durante ese período realizaránse varias avaliacións intermedias para analizar se a oficina cumpre ou non os seus obxectivos.